Durante o primeiro semestre de 2024 organizáronse 632 intervencións de saúde comunitaria nos servizos de atención primaria, alcanzando a un total de 11.656 persoas, convertendo a área de Ourense en referente autonómico e nacional. Cristian Bispo asumiu neste mes a coordinación das actividades sanitarias da área, un posto que pertencía a Verónica Cibeira, nomeada recentemente subdirectora de Enfermaría de Atención Primaria. Dende este mes de xuño teño a oportunidade de traballar da man con Verónica Cibeira no plan de atención á cronicidade da área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, xunto tamén con todas as actividades comunitarias que vimos desenrolando durante todos estes anos. A principal función, dada a poboación envellecida que temos e a gran cantidade de pacientes crónicos nos nosos centros de saúde, é traballar e unificar os criterios na abordaxe deste tipo de pacientes, unificando a atención en todos eles e aproveitando os recursos enviados nestes últimos meses e que se están dotando en todos os centros de saúde de novos aparataxes para poder realizar un correcto seguimento do paciente crónico. A actividade non se detén durante o período de verán e cada semana organízanse novos obradoiros para dar resposta á demanda da poboación con consellos fronte a calor, como actuar fronte aos afogamentos, nutrición no verán e seguridade alimentaria ou obradoiros de primeiros auxilios. Estamos aquí no Concello de Irixo e hoxe vimos facer unha intervención comunitaria tanto sobre seguridade alimentaria que a da Nuria como combatir os efectos contra as olas de calor. Cando fai calor, unha das principais cousas e as máis importantes é o de garantir a hidratación e repoñer as sales minerales que perden co calor e evitar as horas de calor, o sol, sobre todo, nas horas principais do mediodía e as primeiras da tarde e utilizar crema de protección solar. Pues está centrado en seguridad alimentaria. Lo que vamos a tratar, pues eso, evitar cualquier riesgo microbiológico que se pueda haber afectado la comida y sobre todo, pues bueno, buenas praxis, tanto de manipulación como de conservación de los alimentos. Estos talleres, pues la prevención, esa buena manipulación, sobre todo de alimentos, cocinados, aquellos que están en crudo y después la conservación de los mismos, tanto en refrigeración como después congelación, descongelación. Ademais de potenciar os proxectos de promoción da saúde, a Estratexia Galega está a promover a docencia e investigación en atención primaria na saúde comunitaria por parte dos profesionais de atención primaria e, especialmente, do persoal residente en formación. Estase a elaborar un protocolo para a prescripción de activos comunitarios, a elaboración do Programa Galego de Saúde Escolar e o Programa Galego de Prevención da Fraxilidade. No tocante ás intervencións comunitarias, seguiremos traballando durante todo o verán dunha forma moi proactiva con todos os colectivos, campamentos, seguindo mantendo a nosa liña de traballo cos grupos de saúde escolar e as escolas de saúde, non? Que facendo especial fincapé en toda a atención aos nosos pacientes e aos nosos cuidadores, sempre saindo e mostrando esa cercanía e proactividade cos colectivos da nosa sociedade.